Ola, son Eliseo Lorenzo García, teño 24 anos, estou estudando actualmente un mestrado de Innovación, Orientación e Avaliación Educativa na Universidade da Coruña. Está enfocado cara a investigación educativa. Anteriormente estudei a carreira de mestre especialidade de Educación Primaria na Universidade de Santiago. Ademais do mestrado que estou levando a cabo, que estou realizando, tamén estou preparando as oposicións e para completar a miña formación estudei o curso de monitor de tempo libre, ademais de varios cursos. Tamén din clases particulares a nenos de primaria. Gustaríame traballar tanto na parte de ocio e tempo libre como monitor de tempo libre, como no ámbito formal, ou seja, nun colexio de educación primaria e tamén dando clases de apoio a nenos de educación primaria. Son traballador, obstinado, gústame que as cousas salgan ben e para que salgan ben teñen que ter unha preparación e unha coherencia. Para ir rematando con este videocurrículum, gustaríame rematar cunha frase de Pitágoras que é: educad aos nenos e non teredes que castigar aos homes. Para contactar comigo podelo facer a través do correo que aparece por aquí abaixo e prestarei os meus servizos encantado. Dito isto, ata logo e espero que nos vexamos pronto.